Ben falado. Eu pensei, con respecto ás campañas de lectura, que hai diversas, que quizáis todas focalizan o interese nun formato escrito. O book trailer non deixa de ser un anuncio dun libro. Primeiro buscamos un libro dos que leéramos e nos gustou. Nada, pois a partir do libro fixamos o resumo, unha portada, e desde aí os book trailers. Animámonos a todos a que leades este libro. Esperamos que vos guste. A idea nos pareceu un pouco difícil, pero tamén á vez nos interesaba a idea de facelo e compartir unha experiencia, aparte de ler só un libro, a experiencia de facelo en fotografía, representando un libro. Representamos o libro 13 anos de Branca. Gustounos moitísimo, porque era un libro moi divertido e que te podías sentir moi identificado con él. O que se trataba realmente, a mensaxe que lles quixen transmitir era promocionar o galego a través da lectura dun libro que tiñan que presentar nun medio audiovisual. Esta experiencia foi moi divertida, foi diferente a todas as demais. Pois o facer trailer, o traballo foi sinxelo, porque non ten, o que é o libro non ten moita complicación. Entón contamos un pouco a historia para animar a xente a que o lea. A experiencia foi reírse todo o tempo. Eu tiveme que disfrazar da protagonista, poñerme unhas pecas, unha perruca de cor laranxa, todo improvisado aí ao momento, e quedou moi ben. A experiencia é divertidísima. Para mí foi maravilloso, porque son nenos e nenas moi entusiastas no que fan. Logo hai un elemento que é imprescindible, que teñen unha prosodia, teñen unha calidade de lingua moi alta, falan galego con a perfección absoluta. Os outros books que fixeron os meus compañeiros, o representalos, pois claro que che dan máis ganas, porque te informan máis do libro, de que vai, da historia e dos personaxes. Se queres saber máis sobre esta fantástica historia, leo o libro. Aseguro vos que vos vai gustar. Ben falado! Di kikiriki pola mañá. Galo. Cando unha cousa ardeu, quedou queimada. Os dos cans son moi fortes. Dentes. Ves como sabes? Cando dentro de 100 anos alguén trate de describir a situación que Galicia está a vivir, probablemente dirá que esta é unha época de axitada busca do equilibrio perdido, que centos de aldeas en xente son un síntoma de crise do sistema. Probablemente dirán tamén que os galegos desta época aínda non sabíamos casar construción con paisaxe, transporte con ecoloxía, produción local con mercado mundial e progreso con distribución da riqueza. Pero dirán seguramente que é a primeira vez que Galicia manifesta expresa vontade de sobrevivir e de que a lingua galega forma parte esencial diso que chamamos nós. Dirán que é a primeira vez que o debate da lingua se fixo público, masivo e decisivo. Cando nos visitamos un centro escolar, percibimos que esta é a situación. Os alumnos encontran na lingua galega o estímulo á súa creatividade e a necesidade de idear o futuro. O centro que visitamos hoxe é un exemplo. Abor.